Che quero mostrar unhas fotos non de Bin Laden, que esta xa non la trouxo sino 5 fotos de Xurxo Lobato, escolleitas moi especificante para ti, chamámoslle 5 Lobatos. Mira, ali arriba, que perigo, obsérvanos o Altísimo, e supoño que tamén a túa familia, o sea, que sempre está ben saudar, non? Observemos a primeira dos 5 Lobatos. Vexamos, a primeira é, bueno, o Salón do Cómic que te organizas, viñetas desde o Atlántico, non? Eu creo que esta foto está moi ben porque un galego de costas ao cómic. Vivimos de costas á banda deseñada. Eu creo que agora non. É dicir, realmente o que dis o lema do programa nestes momentos son a verdade como un templo. Home, si, está das pastoras, hai un montón de xente de talento, toda a xeración, si, de banda, de Polaquia, toda a xente que se foi enganchando a partir, bueno, das xornadas de banda deseñada de Ourense, de viñetas, de colectivos como no seu tempo foi o Frente Comisario. Non, realmente somos unha potencia en banda deseñada. Eso sostiñamos, non? Está ben que aquí, esta é unha foto curiosa de hai anos. A mí titulamos o emboladiño, non? Miguel Anxo lendo e o señor Romai moi atento, observa o detalle, non? O señor Fraga aburrido, como sempre. O señor Rajoy mirando as chamadas do móvil, do Mitre Núñez a punto de dormir, e ti, que dicías? Largando. Eu largando. Déixame fuxir de aquí, sería, non? Larguelles un borrollo, sí. Unha terceira. Hai borrollo aquí? Ou estades cada un como dicindo, eu quería outro tal, pero este quere tal, non? O que está claro é que alguén debía estar dicindo que non éramos nin Paco Vázquez nin eu, debía estar dicindo algo moi trascendente, os dous poñíamos, pois eso, cara de... É un gran afeccionado, non? É un gran afeccionado, un gran coleccionista, e de feito, pois bueno, sin Paco Vázquez viñetas non teria existido. Imagínate que lle enseñe libros de Ran Xerox ao Papa, tío. Aí xa está difícil, aí xa se complica a cousa. Imos coa cuarta, esta é máis divertida, dous colegas poñéndolle os libros. Cantas veces traballaches con Rivas? Pois con Rivas unhas cantas, xa unha das intervencións foi precisamente desas que as rumorosas botaban en falta na Voz de Galicia, unha serie de artículos que eu creo que foi, bueno, das últimas cousas nas que nos divertimos de verdade. Mira, Manolo Rivas, dentro de algúns programas por aquí será moi divertido. E unha última, que non me digas que non é bonita esta foto, Miguel Anxo, a cariña de non ter dormido en toda a noite. É unos instantes de resaca, de reenganche, de rachí. É moi posible que isto sexa, pois eso, o día seguinte dunha cea das do salón. Mira que olleiras, mira que olliños. Está claro que fora dura a noite, sí. Incluso ata non sei se non fumarías nada aí, Miguel Anxo. Non, fumar non fumo. Aí non te pillamos. Como un crío pequeno. Gracias por comentar a xenta, Miguel Anxo. Ibáñez, Milo Manara, Quino, con quen te quedas deses tres exemplos ben diferentes? Non se pode escoller, o mesmo que falábamos ao principio, non? De non desbotar ningunha fórmula. Precisamente o que poda ter de interesante un medio de expresión é a pluralidade. A mí non hai cousa que me aburra máis que o uniforme, non? Que os estándares, que todo o mundo facendo algo por moito éxito que teña, por moitas justificacións que lle atopemos, non? Eu creo que precisamente un dos reductos, xa eu diría, onde queda máis liberdade creativa nestes momentos na banda deseñada. Ti traballaches en El Jueves? Eu traballei, vamos, sempre sosteño que eu sigo sendo autor do Jueves. Cando teño así unha oportunidade, por pequeniña que sexa, pois fago 2, 3 páxinas, o que pase que a veces pasan 2 anos. Con aquela banda de tolos coñeciches a Mariscal, a Nazario, cando facía Narcoma, cando a revista El Víbora, a Miquel Barceló. Era unha banda por Barcelona que debía de ter unhas pintas, non? Sí, debimos ser, pois, xunto coas que viñeron un pouquiño despois, que foi a famosa Movida, non? O equivalente que houve aquí en Vigo e tal. Pois eu creo que das últimas así bandas xeracionales que vivimos unha certa bohemia e un certo espírito, pois eso, de grupo, non?